Ola a todos. Sí, son eu. O que pasa é que hoxe deixei medrar este pelazo para ir correr o entroido. E espero que vos veñades con nós, porque os da Lala pretendemos meternos de cheo nun dos entroidos máis ancestrais e auténticos dos que quedan en Galicia. Estamos en Castro, unha aldea do concello de Laza, onde as tradicións, a música e a alegría se conservan desde hai dúcias e dúcias de anos. Hoxe é o día grande, que é domingo, é cando se estrea o peliqueiro. Xusto cando remata a misa, os peliqueiros empezan a percorrer o lugar correndo e movendo as súas chocas. Nós ímolo seguir desde que se visten ata que entran nas casas a falar e a saludar os veciños. E de paso, iremos preguntando por todo aquilo que nos chame a atención, por exemplo, os traxes, porque ata fai poucos anos en Castro só quedaban 3 traxes de peliqueiros. E claro, eran tan poucos que había que alugalos por horas. Pero menos mal que volveu o señor Paco, o xastre, e desde aquela el recuperou para todos nós a figura e o traxe do peliqueiro. Con el falaremos tamén no Alalá de hoxe, con quen non poderemos falar, desgraciadamente, co outro Paco, con Paco Descornabois, que foi o gaiteiro durante 40 ou 50 anos aquí en Castro. Pero iso sí, os grupos que seguen tocando hoxe aquí en Castro, seguen tocando aquelas cancións que aprenderon de Paco Descornabois. E música aquí hai moita, é música, é baile, é fariña, é bica, é licor café, é formigas, é farrapos, en fin, que si quedades, hoxe en día de correr e mover as chocas. O domingo de Entroido é o día máis agardado por todos os veciños de Castro, polos que aínda viven na parroquia e polos que volven a ela nestas datas. Hoxe toca madrugar porque todo o mundo está expectante ante o grande acontecemento da estrea do peliqueiro. Aínda que non o pareza, hai unha gran revolución na aldea. Os peliqueiros estánse a preparar e os gaiteiros xa están a dar a alborada. Os que non tocan nin se van vestir van chegando para escoitar a misa e despois vivir unha vez máis unha tradición tan especial que só o vir a Castro se pode entender. Bueno, Jimi Hendrix e Nina, polo menos. Que tal, Félix? Bos días. Moi ben. Bueno, primeira hora da mañá, os peliqueiros estánse vestindo xa? Sí, xa están. Podemos velos? Sí, sin problema. De que é a casa? É a casa dos Aguiar. A casa dos Aguiar. Pois imos a casa dos Aguiar Vale. a ver como se visten os peliqueiros. Pasamos. Chegamos a tempo porque vos leva un bo rato vestirvos. Sí, precisamos da axuda. Ademais, nesta casa este ano salimos, como vedes, salen os pequenos por primeira vez. Entón, tuvemos que chamar a veciños para que nos axudaran tamén. Acudídenos, veciños. Acudida. A que hora tendes que estar lista? Pois xusto a saída da misa, antes de que a xente saia da misa, nós xa temos que estar ali para facer a estrea do peliqueiro. Mira, dime cales son as partes máis importantes. Por onde empezaches a vestirte? As medias, camisa, pantalón, a faixa se leva dúas, unha por baixo e outra por riba, que é esta. Tira pelín un pouco. Compre ir apretados, iso é bom. Por que? Pois porque logo poñer as chocas, canto máis suxeito vallas, mellor e máis se suxeitan, non? Para que non vayan colgando e porque ten un peso tamén. Mira, vamos a poñer as chocas ahora, mismamente, porque temos que ir saindo xa. Mira, canto pesa? Sí, colla, si queres. A ver, espera un momento. Mira, Leo. Ai, sí que che fai falta. A mí non me facer falta. Ves como fai falta a bica branca de Castro, sobre todo. Que ten que facer o peliqueiro? Isto ten que ir ben apretado. Aquí os maiores benche están mirando a ver se faz bo peliqueiro, mal peliqueiro, e o que hai que facer é correr. Hai que todo un ceremonial para correr tamén, non vale correr de calquera maneira. Ai, non é como é que correr. Bueno, xa o verás despois. Ai, non me quere contar todo. Bueno, veremos se o fago ben. Que significa para vos ser vestidos de peliqueiros? Porque supoño que algún significado especial terá. Pois significa moito. Eu penso que para a xente que somos daqui, de toda esta zona, hoxe, por exemplo, os meus sobriños poñen o peliqueiro por primeira vez, o pequeno, e a min eso me recorda pois todo a emoción que sinten os nosos pais. A ver, contame, que é o que leva un peliqueiro? A zamarra. Zamarra. O pantalón cos pompóns. Os pompóns. As chocas. Ruido fai, Ti como te chamabas? Como era? Antón. Antón. E este teu irmán? Sí. E como se chama? Martín. Hola, Martín. Gustaches de peliqueiro? O non?
Última pregunta, Kiko, xa te deixo. Que significado ten a figura do peliqueiro? De onde ven? De onde ven? Home, hai distintos xente que di que si eran antigos cobradores de impostos, pero bueno, eu, como veciño de Castro, para min esas cousas o mellor non son importantes, pero a min de onde ven é o que che decía da emoción que nos transmiten, sin máis explicación. Ver aquí a todos os veciños esperando Entroido, aos fillos, aos netos, aos sobriños, esa emoción que te transmiten no rostro cando vas a poñer o peliqueiro e demais, iso é importante. Non sei de onde ven esa emoción, pero Pero o que hai? que hai e iso é o que se vive. É bo peliqueiro? Sí, fai moi bo peliqueiro, non ves que bo tipo ten? Ten un tipazo, Sí. Peliqueiro é guapo. Sí, é. Aí o vai. Algúns ten moito salero por aí. Sí. Despois de tanta minuciosidade na vestimenta do traxe, tamén compre organización pro ansiado momento. Peliqueiros de Castro e chegados doutras aldeas veciñas como Tamicelas reúnense e contan os minutos que faltan. Os peliqueiros vellos din que isto era todo un cerimonial rigoroso, correndo ergueitos, a modo e facendo soar as chocas acompasadas. Hai certa tensión, pero isto sucédelles todos os anos. Podemos salir na foto? Foto! Que é un momento no que se xuntan os peliqueiros e hai que salir. Dúas mozas peliqueiras. Isto non era habitual antes. No, sempre foron os homes os que o vestiron. Sodes iguales ou moi parecidas? Gemelas. Xo dicía, ai Dios, que se me parecen todas peliqueiros, pero que estas tamén se me parecen. Como vos chamades? Tania. E Tania, como se che ocorreu a ti vestirte de peliqueiro? Pois o meu tío sempre o vestiu e dixen que era o vestilo. E fixeron un desde pequena hasta ahora. E a outra xemega, como se chama? Laura. Que é o máis bonito, Laura, porque a ti che gusta vestirte de peliqueira? Porque sí, porque é ver a xente como está aquí todo o mundo mirando pa nós. É un orgullo, Polo. É un sentimento. Iso é bonito decir. Sí, é vivilo. E que vívese. Sempre hai que polo. E se un ano non se pode pôr, pois é o peor que che pode pasar, que chova ou que neve. E as señoras maiores, como antes non se vestían as mulleres, que vos din? Bueno, pois que é bonito ver ahora as mulleres vestidas, innovar algo, non sempre ver os homes vestidos e ver que podemos como carchocos como eles. Como é o pequeno? Ben, O pequeno está nervioso ou non? moi nervioso. E a mamá? No, A mamá non? problema. Estás aí? Hola, señor Paco, como está? Ben. Dixeronme que era vostede o responsable de que haxa tantos peliqueiros aquí en Castro. Bueno. A maior parte dos traxes que vemos hoxe aquí fixos vostede. Sí, no. Todos. E non só os de Castro, senón da parroca do Ayuntamiento do partido. E no Japón. No Japón ten traxes de peliqueiro. Sí, señor. Pois sí, ata no Museo do Carnaval en Kioto hai peliqueiros, e que hoxe estea isto plagado deles é grazas a él, o señor Paco Xastre, porque cando volveu de Barcelona, o traxe de peliqueiro estaba en perigo de extinción, e iso el non o podía permitir. Había que seguir coa tradición familiar. Este momento é o que se chama a estrea do peliqueiro, non? Sí. É o máis importante do Entroido en Castro. Home... Eu que sei. Pois sí, igual, sí. É cando xa estrenche o peito, por lo menos, non? Sí. Bueno, pero eu non o fai por orgullo de decir, non. É que me gustaba a mí o carnaval, e quería facer a crecer isto, non sabe? E usted de quen aprendeu? Porque o seu avó e o seu pai xa eran... O abuelo. De quen? O abuelo
Home, cando aprendeu o abuelo a coser, non había máquinas de coser, así que xa choveu. E xa facía peliqueiros daquela. Claro, pois era o que os facía. Aquí, mire, en Laza, con todo o que é o ayuntamiento de Laza, había 4 sastres, fíxese ben. Pero non faía ni un peliqueiro triste, non sabían faer. Porque o abuelo era moi inteligente, Non é porque fora meu abuelo, pero era unha maravilla, daba justo falar con ele. E eu preguntaba ya as cousas e repetíamos aunque fora 30 veces. E ele tiña a paciencia toda para me explicar as cousas, pero como eran. Vamos, como o enseñaron él, e era o que lle preguntaba eu ao abuelo. E dicía, abuelo, por que inventaron isto? Eso inventaron en Verín, no castillo de Monterrey, para meterlle medo, porque entonces roubaban aquela xente, que sei eu, que vivían ali. Por aí, bueno, el se vería que é o que lle contaron el tamén os antepasados, que era para o asunto de meter medo, porque claro, imagínate tú, agora coa zamarra e todo, con esta careta que se presenta aquí un tío, parece que vai comer o mundo, non sabes? Eu, pois de 7 anos, nove tiña, pois quedei coxo. Pero eu tiña chocas e todo, de pequeniño, de pequeno. Entonces, pois, para min acabouse o negocio. Xa era despois da guerra, non había nin médicos, nin medicamentos, nin nada. E que andaba que curarse, pois, como se podía, a mí me gustaba esto, era, claro, non pude pôr. Entonces foi cando dixen, pois agora fago eu, comprei un maniquí, fixen o traxe completo, pero completo de todo, E dixen, agora xa que non puden pôr, contemplo eu.
cales son as partes máis importantes do traxe de peliqueiro? Así por partes, podemos velas. E leva un mantón por atrás. Ah, sí. Antiguamente non era pañueleta, eran pañuelos. Claro, como a moneda corría mal, gastaban as mulleres todo o ano. Ah, Estrenaban os files. pero estaban as mulleres. A parte do traxe, a chaqueta, as caretas. Pero a chaqueta que dá moito e o pantalón. Mire, Iso é lana. Sí. Isto é todo ganchillado. Todo. E os pompóns tamén nos fai a man? Estes son os que lle digo eu que igual levo a mellor 230 a 240, depende da circunferencia que teña o cliente. Isto como se chamaban? Pondóns? Por dos. Isto leva o seu tempo. E hai que facer de fío bo. Eu agora facendo levo, como desde que empezou o pago, sobre 30 e tantos anos, facendo o calzoncillo. As lanas, por regla general, só é a roja, a verde e a rosa. Bueno, vou facer agora un pondón. Isto ten que estar un solo, porque hai que contar. 50, os grandes. E os dos nenos, sobre 25 a 30 voltas de 4 fíos. Agora, farei menos porque parou de facelos opaco. É a cousa que disfruto de ver o peliqueiro. Kiko, como vai? Respirade. Vai ben. É un momento de coller... Cansa. Algo de fólogo. E agora iremos para a zona de arriba da aldea e continuamos ali. Ademais, ali ahora van a poñer a bica e o licor e a xente que acaba de sair da misa tamén vai para lá. Tiñamos moita gana de vir a Castro. Pois tamén ten posea, porque foi onde se inventou o peliqueiro en Castro, que aquí no Ayuntamento de Laza non había peliqueiro ningún. Só había dous en Castro ou tres. Te oian os de Laza non sei o que dirán. Os de Laza poden dicir o que queiran, pero iban os de Castro a Laza de peliqueiros. Eran os de Castros que iban alá. Eran os de Castro que iban a Laza, que a Laza non había peliqueiros. De cando estamos falando? Estamos falando do ano do 30 para diante. Os peliqueiros antes iban polas aldeas tamén. Iban, vestíanse aquí, iban a Tamicelas e de Tamicelas a Soutelo, de Soutelo a Villamea. Faían un recorrido andando. Levábamos os rapaces cas chocas e nós íbamos andando, andábamos no pueblo e pois sacábamos as chocas que pesaban e levábamos os rapaces que iban encantados con elas, cas chocas. Cargaban cas chocas os nenos. No, levábanos eles e iban bueno, iban todos contentos. Claro, normal. E pois ao chegar a entrada do pueblo, puñámolas nós. E andábamos no pueblo, ao salir do pueblo, volvíamos a dar aos rapaces. Que se sinte? Por que é tan especial para vos poñer o traxe de peliqueiro? Parece que se sinte un sin dolor ningún no corpo. Porque ainda na pasada 2 anos puxen as chocas, ali diante a casa, e puxen as chocas, puteime a correr e dixen, bueno, este non é o mesmo. É que, ao mesmo tempo, teño 75 anos e a casa son. Pero gustoume sempre. Tú imagínate hasta ter que coser isto e hai que por atrás non ves. Isto non se ve, pero eu facía eu. A estrella tiña que lle deixar eu feita. E onde vai o botón no centro para porlle e que despois eles cada un o que quería, claro. Isto é o máis traballoso, non ves? Mira. E logo isto, mira, as charreteras feitas e direitas.
isto, de antes, comprábamos ao ejército. Pesaban 1 tonelada. Agora eu inventei, isto está por Lispan. Un lío, o traballo é que hai todo o que se queira. E despois xa digo, as caretas, non ves. Pero hai que vos fixarvos o traballo que hai aquí para deixarlo en condicións, Mire, para que non lle faga daño, esponxa, é o que pensabades. E logo despois leva un sombreiro coa súa correa. E isto levo eu non é para dar os cuartos. Era para se puña un que tivese a distancia máis corta, pois que lle rellenaran de un pañuelos. Hai que cortar o mieiro no río, podendo ser que teña 30 centímetros de diámetro, que ten que ser gordo, E despois había que os cocer como un pucheiro de patatas. Claro, para que ao secarse non abrira. E despois seguía traballando nelas e jamás. A mí nunca se mira como están. O día máis importante é hoxe, o domingo de Entroido. Sí, hoxe é a salida da misa, os peliqueiros e todo. E o luns, que pasa o luns? O luns van a Tamicelas comer a cachucha e farrapos. A farrapada. A farrapada é unha pelexa de farrapos. Eso é. Porque os de Tamicela e os de aquí, pois somos veciños. E fixeron o... Que nos invaden! E fixemos un Entroido sempre xuntos. Sempre. Sempre os de Tamicela e os de Castro sempre viñeron aquí. Entonces o lunes pois íbamos a Tamicela. O luns cara a mediodía é outro dos grandes momentos en Castro. A xente reúnese na praza para emprender camiño cara a unha aldea veciña. E que se precisa para este día? Varias cousas. Bo humor e un disfrace axeitado para a ocasión. Aquí un disfrázase espontaneamente, con total liberdade. En Castro non hai carrozas, nin desfiles. Cunha perruca, roupa vella e un chubasqueiro vas feito un primor. O que se hai aquí é un tractor, o medio de transporte elixido para desplazarse ata a veciña aldea de Tamicelas. Cuidado. Unha vez aquí é importante meterlle algo ao corpo. Algo sólido, como a bica que non pode faltar, e algo líquido para que o doce asente ben no estómago. Con el cheo, empeza a función. Bueno, eso fano dende fai uns anos a esta parte. Fai anos o da farrapada eran todos os días. Tiñan farrapos no pueblo, ali na praza, onde se celebraba a festa, e entón pois era todo o día, como había lama por todos os sitios, pois veña farrapo vai, farrapo ven. Salvo o domingo, que era o día un pouco de ir máis finos e con millor roupa, porque era o da saída da misa, da estrea do peliqueiro, todo eso. Os demais días era sempre andar ca lama e cos farrapos. Andamos aquí co do paintball e estas cousas todas que veñen de América, e o da farrapada é bastante catárquico, bota moita adrenalina fora, e eu creo que é moito máis asequible económicamente. Penso que debíamos exportarnos a fora. Esta loita encarnizada non se ten moi claro de onde ven. O que si se sabe é que non falta desde hai anos neste tempo de Entroido. O que recomendan os expertos é que para sentir a farrapada hai que participar nela.
Unha advertencia, o que non o teña moi claro é mellor que non se meta no medio a medio, sobre todo se non vai ataviado pro evento. Os gaiteiros tamén participan e, por suposto, a eles sí que os respectan e tocan sen parar. E así están, zorregándose duramente durante unha hora. Isto é adestramento e o demais son contos. Este ano falta unha persoa moi importante, o gaiteiro de Escornabois, que durante moitos anos tocou aquí e o que todos levan na memoria. Aquí había dous grandes Pacos, o Paco Xastre e o Paco de Escornabois, que foi o gaiteiro durante moitos anos. Eso emocionou o día que lle fixemos o homenaje, porque eu conozco eu desde, era así un cativo pequeniño, que viña a tocar. Xa non facía falta ilo buscar, xa viñan eles, os tres irmãos. O Entroido de Castro diferenciase dos outros porque aquí non se escoitan megafonías a todo trapo con bacalao e chunda chunda. Aquí a música é a dos gaiteiros. O seu papel foi fundamental desde hai anos e o que nunca faltaba era este home, Paco de Escornabois, que sempre dicía que ata que puidese tocaría no Entroido de Castro. Tan atendido como na miña casa. Por isto eu digo, que non lle podo botar a xente. Ven pro ano, teño que ir igual. Ven tres poda. E aquí andan 83 anos, pouco pudo ir. Pero mentres poda, teño que ir. Os carnavales de Castro, algún día, era a cousa máis bonita que había. Vou o sábado a tarde, toco de noite o sábado, toco o domingo todo o día, toco a noite, toco luz todo o día, toco a noite, toco martes todo o día, toco a noite. 4 noites e 3 días. Porque o Paco non paraba. Cantas horas tocaba Paco? Claro, Paco non paraba. El xa non está, pero si o seu recordo e todos os temas que os seus amigos aprenderon del. Deste xeito, este ano en Castro, quixeron lembrar este gran músico, este incondicional da festa, un Paco irrepetible. Isto foi un homenaxe que lle fixemos ao Paco de Escornabois, que botou desde por aí 50 anos vindo tocar aquí a Castro, e como sabedes, falleceu, entonces fixemoslle un homenaxe. No que o cartel pon nen antes nen despois sempre Paco de Escornabois. Iso é un, bueno, como el botou toda a vida tocando aquí, pois quixemoslle facer un pequeno homenaxe. Esto sí, esto es sintético. Pero antes poñíase piel de animal. Me cago en día, de gato. De gato? Sí. Cantos gatos había que esfolar? Eu tiña unha abuela que tiña un gato xa que era moi vello. E para que non lle mataran, echamos caballo pelo branco. Queimaba ya o pelo, saco no pelo, porque ali non lle podían matar, porque lle conocía quen fora o que matara. Claro, obviamente. Porque os mataban nas vísperas do carnaval, matabanos para curar a piedra por las caretas. Pero vaya trampa, había que facer pobres gatos, cando chegaba un Entroido desaparecían todos. Exactamente, sí, sí. E Chocas tamén leva sempre o mismo número, 6? 6, sempre. Sí, ainda pesan bastante, As Chocas antiguas pesaban máis que as da hora tamén, ou non? As mismas, non, son as mismas, máis ou menos. E ven do mesmo sitio. E usábanse só para o Entroido ou usábanse para outra cousa? Sí, nada máis. Bueno, aquí utilizábanse desde a Nochebuena hasta o Carnaval. Saían xa os peliqueiros? As noites salían os mozos con elas, metendo ruidos. Sí.
Salían e ali todos ali estaban moi ben. Conoce a este peliqueiro, conoce? Claro, bueno, non vou conocer. Quen é? É da familia. É da súa familia? Claro, é sobrinho da Encarna. Ah, sobrinho da Encarna. Isto é a zamarra. Sí. A zamarra para que a utiliza? Bueno, é un adorno, é para darlle como un cariño, a ver, me entende? Antes veo un peliqueiro e doulle aí a usted. Home, se o cabreaban, hacía ben, porque a veces, pues claro, outros puñanse diante, empezaban a correr e todo eso, e eles cabreábanse con justa razón. Entonces, zumbaban con esto, o que podían. Min pegoume antes un peliqueiro, Que era o meu fillo. Era o teu fillo? Ainda por riba, estaba desconfabulados, non? Era o meu fillo que tamén tiña ganas de pescar diante el. O de pegar, de onde ven? O de que os peliqueiros peguen cazamarra, de onde ven? Pues eso ven moi antigo. Eso era, dice a leyenda que era os recaudadores en Berín. E aquí iban amenazando a xente, o que non daba, dabanlle cada zamarra. Ven aquí, que este foi o que correu detrás de min. Como corrías detrás de min? Pois eso é algo típico, correr detrás de alguén da fora. Petoume, Peteiche? No, dincha modiño. Si, foi bo. Fun bo. Que se solta má. Correr outra vez? Non. Non tendes que ir ás casas agora. Imos a unha casa ahora, vamos. Podemos ir con vos? Imos probar, claro, por suposto. Pues veña, ti corre que non se... Vamos a probar a bica. Vas. Ao entrar na casa hai que sacar a careta. Pois saca, estás aí sudando. Para saludar a xente que está na casa. Si non veñen é porque non te queren. Ui, chungo, cando non veñen os peliqueiros malas. É verdad, sí. Peliqueiro. As portas están abertas para o peliqueiro. Unha vez que entrades, que pasa? Porque estou vendo que aquí hai xa disposto unha mesa cos seus veciños. Bica, licor café, por suposto, aguardiente de ervas, aguardiente blanca, de todo. Poden vir máis dun peliqueiro ou dous aquí? Sí, ao mellor veñen 5 ou 6 ou 7, ou ao mellor enchincha a cociña. E como teñas ao mellor xa o asado feito, xa che pon a comer no asado. O menú principal do día é a bica e o... A bica e o licor café. E a bica é toda caseira, fixeste vos? Toda caseira, sí. Facemos cada 21 a blanca e 2 amarillas. Este ano? Pasas gana de bica, Por favor. Que non me enterei eu, que pasas gana de bica, Nin de bica, nin de licor café. Bica, nin de licor café. As formigas? A mañá. As formigas cando é? Cando se tiran as formigas? Eso é o martes. O martes á tarde, formigas. Quere ver as formigas? Ui, pero ti tes formigas? Quere ver? As foches buscar? No, enseño o formigueiro. É unha monada. Como se collen? Camao. Eso pica. Coller camao, metela no saco ou cunha pala. Non pica? Quere ver? A expedición para a recolleita é un momento que ilusiona a todos, grandes, pequenos e medianos, pero para os pequenos é toda unha aventura. Aínda así son os grandes os que se dedican á cuestión e quizáis se preguntarán como demo hai tantos formigueiros. Pois nacen aí, o único que fan de máis é darlle algo de quentura para que non teñan frío e hai que coidalos, xa que van a menos. Pero agora non as hai, e non nacen aí e despois, claro, se quitan todas, pois non quedan. Mira, son pouquiñas. Ai, xa que eu me tenho medo. ¿Para qué son? Espera que te digo para que son. Tienes uno, vale, te la quito, Diego. Todas non se poden coller, que despois xa non as hai. Se para algunha tamén a leva. Non te... E agora os jabalís comenas todas. Non deixan, levantan os formigueiros. Ala, deixamos os estentiñas. Isto xa é moi antigo, pero que agora había uns anos que non
Antes tamén nos botaba, pero non podo botar rumín este pé, non podo correr. Metendo no forno para que estén quentes, para que salen como estaban elas todas. Salen, están quentes salen, se están atiridas, non salen. No forno ali do pan, onde se coce o pan. En Castro as forzas van a máis e as ganas de festa tamén. O luns pola tarde tamén as hai. A xente pouco a pouco vai chegando. Os disfrazados espontáneos reúnense novamente para vivir outro episodio. Os espectadores, cada quen mellor ataviado, van quentando motores. Non falta a música dos gaiteiros e os veciños de Tamicelas xa chegaron coa súa carroza particular. Como vedes, a imaginación e os materiais reciclados son fundamentais. A noitiña chega a morena, unha morena rudimentaria que baixa do monte guiada por algún bomozo que arremete con ela contra a xente. E os ali presentes agardan outra loita, a das formigas, que se levan en bolsas para botarlle a saeto a quen pase, iso sí, dun xeito cariñoso. Me pareceme ben porque era moi entroideira, eu tamén. Eu era moi entroideira. Eu disfrazábame a mañá e a tarde. Xa 15 días antes do entroido, disfrazábamos e íbamos ás casas, íbamos máis que non nos conoceran quen éramos. O que se prepara días antes é o doce típico, a bica. Antigamente prendían o forno comunitario con leña e ali estaban a preparar bicas e máis bicas para dárllelas a probar a tanta xente. Segue a facerse como hai anos, agora prefírese a branca, a que aínda se fai coa nata de verdade. E se alguén sabe de como se facían é Rosa a Chiruleta, que está ao pé do forno dándolle as instruccións e a receita aos reposteiros máis novos, porque a Chiruleta era das primeiriñas en poñerse mans á obra. Faianse 2 biquiñas ou 3 ou máis, que non había pernez. Mira, que sente un cando se viste de peliqueiro? Pois un orgullo, en fin, que tería 18 anos cando puxen por primeira vez que había que pagalo. Había que alquilar o traxe. Alquilar o traxe, que non había 3 no pueblo, pero tiñalo que alquilar. Pensame que estaba con tantas ganas de salir a correr que non me acordo nin como quen foi o que me vestiu, porque necesitas unha persona. E canto corriches ese día? E os traxes eses que se alquilaban, para que zonas? Ademais de para Castro, para onde iban? Pois viñan, que iban o problema co Ordelaza, viñan os de Laza a alquilalos aquí. Aquí só había 3, aquí no pueblo. E viñan aquí e marchaban con eles, e despois xa, para traerlos non nos volvían a traer, había que irlos a buscar. As chocas, cando ibades por aí polos pueblos, levábanos os nenos. Os nenos, sí, eso dixeron xa, non? A mí xa fun preguntando por aí. Sí. Agora xa van en coche, pero daquela, os rapaces, cando éramos máis pequenos, estábamos deseando que quitaran as chocas para... Ti acordaste eso de andar correndo de pequeno detrás do peliqueiro? É que eu tiña as chocas aquí desde Navidad. Tiñas que non eran miñas, pero prestadas. Hasta as vísperas do entroido, tiña as chocas aí nesa casa bella que tiño aí. Que é iso de que salíades polas noites desde Navidad hasta o entroido todos os días a tocar as... A facer gimnasia. Era a gimnasia que facías. Era o adestramento? O adestramento. Ibas para andar mozas, pero máis ben fíjate o recorrido que facías. A mí escuadra andabas de noite uns 7 ou 8 kilómetros con elas. Mira, pero as chocas moi discretas para as mozas non son. En canto te movías un pouco, alaba o ruido. Ibas para ali, pero máis ibas para as cociñas. Non estabas ca moza solo. Tiñas que estar cos vellos. Cas mozas, cos vellos, cas chocas. Moita cousa. Pero no entroido tamén hai algo de pena e sobre todo de cansazo.
O martes é o último día da festa e os veciños reúnense para xantar todos xuntos. A partir deste momento, o lugar recuperará o seu ritmo. Os veciños que non viven aquí marchan e Castro queda cos poucos que viven ali todo o ano. E non se pode dicir adeus sin o testamento do burro, o sermón onde se contan as novidades que aconteceron nese ano no pobo, con moita ironía, iso sí. O Celso tamén se atopou que ten unha moza que manter. A morena comelle ben, pero dalle moito placer. O acontecido queda na memoria de todos ata o ano que ven, na memoria e no sentimento. O peliqueiro queda guardado e as chocas volverán soar. Paco Xastre xa transmitiu a súa aprendizaxe e o peliqueiro seguirá vivo en Castro. E agora, pois, que seguiran outros 100 anos, ou así. Eso é o que eu quería e saliume ben.